Quizáis foi pola súa cariña redondiña, a súa la ondulada ou os seus beizos voluptuosos. Y ahora quiere que me ponga ropa cara. Pero certo é que Manteiga abraiou a todo o mundo coa súa beleza inigualable. Coñecemos a ovella máis guapa de Galicia hoxe no Termómetro. 7 minutos do mediodía. Bueno, pois aí están vendo a ese rebaño de Nogueira de Ramuín. E querido Diego, a ver, estamos intrigadísimos porque claro, o ano pasado aí David pois presentou a Manteiga e a Taranzana, que foron as gañadoras do concurso, pero claro, non sei se no rebaño lle saiu competencia, se repetirán. Contanos un pouco, compañeiro. Pois, Rocío, estamos aquí agora mesmo alimentando o resto das ovellas. Eu penso que sí que poden sair competencia, porque as hai moi bonitas. David, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días. A ver, imos ao turrón xa de primeiro. Cale o segredo que tes aquí ti na túa explotación para ter coroado as últimas dúas ovellas máis guapas de Galicia? Pois darlle moi ben cuidados, aunque ahora non se ven bien lúcidas, porque el invierno foi moi duro, a chuvia e tal. E despois, agora, cando salga o sol, xa empezan a coller mellor brío alá e todo eso. Pero moi bons cuidados e bons pastos que hai que ter, para que haya moita tranquilidade. Cales son as características desta raza de ovella autóctona galega que se valoran na Semana Verde de Silleda para dar este galardón? Valora moito o tamaño delas, as patas que sean finas, que non teñan lunares na cara ni nas orellas, que non teñan defectos roturas de orellas, alá que ten que ser moi alargada e o rabo igual. Valoran eles así, a cabeza teñen que ser pequeniña e alargada, para que ellos tienen unos baremos, unas puntuaciones. No ano 2023 foi Taranzana, no 2024 foi Manteiga. Que vai ser neste ano 2025? Tes algo en mente? Porque, se non teño mala información, Manteiga acaba de ter unha cría. Non sei se hai posibilidade de que vaya este ano a Silleda. Contanos un pouco. No, a cría de Manteiga non pode ir, porque é marcho e a mellor eu non me podo quedar tampouco. Pero teño pensado aí levar outras dúas que futuras ganadoras. A parte de Manteiga, que tendrá que repetir, tiene que defender o título. Non sei se poderemos atopar algunha por aquí, porque a verdade escapan un pouco de nós, non sei por qué. Mira que temos aquí millo de todo, pero non hai xeito de collelas, Están sempre en alerta, elas sempre son animales que, se os fijades, ten as orellas moi pequeniñas e sempre están en alerta, porque están acostumbradas a andar no monte, para os depredadores e todo eso, pois mellor cuidalos. Pois están sempre pendientes de eso. Precisamente por eso te quería preguntar, cales son as características da ovella de raza autóctona galega? En que se diferenzan das outras, por exemplo? Que o que as fai tan especiales? Unha cousa é o tamaño, se vedes é un formato máis pequeniño de ovella. Teñen as patas curtas e moi alongadas, moi delgadiñas, para que así poderse meter por todos os recunchos da orografía galega, tanto, sobre todo para a montaña. A cabeza é máis alargada, o hocico acaba sin punta, para poder acceder a todos os lados. As orellas son pequeniñas para poder estar sempre en alerta. E teñen o lombo máis alargado, debe ser para poder correr e para moverse mellor elas, están moi ben adaptadas para a orografía galega. Porque ademais é unha especie que, segundo nos comentabas antes, está en perigo de extinción. Actualmente quedan unhas 6.000 aquí a nivel galego, das que tites aquí máis de 100. Sí, eu empecé con 4 e agora xa van 66 madres e estou teñendo a parideira que van unhas 40 horas pequenas, 45 pequeniños aí por aí correndo ahora. Sí que hai como unos 90 gandeiros en toda Galicia de ovella galega. Pero sí que estamos en peligro de extinción, hai moito que recuperar da ovella galega. Porque se empezou a traer ovellas da fora, nos años 60 tal, e non é hecho mismo. Non é por desprestigiar a la ovella castellana, que é moi boa. O que pasa é que se lle quitas de su hábito, que é secano, e la traes pa aquí, que comen verde, non é hecho mismo, colle máis bravío. En cambio, esta non teñen bravío ningún. Eche un sabor máis dulce, máis suave, aporta mellor as vitaminas. E cales crees que deberían ser os puntos a seguir para intentar recuperar esta raza autóctona de ovella galega? Que se podría facer? Porque, claro, non pode ser que teñamos aquí unha ovella de tanta calidade que estea en perigo de extinción. A ver, como se come isto? Dalle un pouco máis de fomento e apostar, quitar a leyenda urbana esa de que a galega que é un sabor moi fuerte. Para nada, o que é a raza autóctona, aparte vendemos xa con un sello de 100% autóctono, esos son razas autóctonas 100%, e eso non tira bravío ninguno, é un sabor moi suave e sabe a cordeiro.
E ademais vexo que ti vendes o teu produto ao 100% porque levas unha especie de gorro de lá, que da lá destas ovellas túas, non? Sí, esta gorra me a fixo Tete Mareque, que é unha artesana de Narón, que móvese moito co tema da lana de ovella galega, e me fixo da lana de miñas ovellas, me fixo a gorra esta, fixo dúas, unha esta e outra negra. E que nos poderías decir dela? Entendo que, claro, de moi boa calidade, non? Alá, Sí. cando as cousas se fan con cariño, ao final sempre se nota. Hecho mellor que hai, aparte de quentiña, incluso cando se fan calcetines e tal, é o mellor prenda que podes saber. Tamén artesanas fan chaquetas, fan jerseys, que son obras de arte o que fan. Já non solo que se hacen calcetines, se pode facer moitas máis cousas calá de ovella galega. Aparte de unha calidad moi boa, é moi dura. Pois moitísimas grazas, David, por atendernos, compañeros. Xa escoitáchedes, a raza autóctona da ovella galega de primeira calidade, vale para moitísimas cousas, e nós por aquí despedimos, e as ovellas quedan xa por ali ao fondo, que, pois, como todos están de venres, están xa pensando na fin de semana. Estamos todos pensando na fin de semana. Bueno, moi simpático, pero aí vai ese aviso de que temos a nosa ovella autóctona galega en perigo de extinción, Gloria. Que outro día falábamos dos cabalos tamén, que está pasando? Este é un caso para Luar, Totalmente, idea para Galloso, Este é un caso para Luar. Absolutamente, Sí, señora. Habrá que protexela, digo eu. Sí. Fomentala, non? No, habrá que protexela e entender que isto tamén pode ser unha industria. Si entendemos eso, é a única maneira de protexela, que produzan algo. Ademais, é que a mí encántame sempre cando fala a xente do campo, que son os que saben e o sentido común, claro. El dice ao final, pois, o sentido que ten esa raza autóctona que está mellor adaptada, aí están vendo a imaxe en directo, a nosa orografía, o noso terreo, non? Se traemos outras de fora, pois é normal, non? Que non se adapten ao noso terreo de igual xeito, non? Totalmente, e ademais toda a diversidade que conleva esta raza autóctona, como el dicía, claro, eu estaba escoitando e digo, vamos a cambiar o refrán, non, da ovella aproveitase case todo, porque dende alá a carne, o sea, todos os recursos que nos pode dar para diferentes industrias, efectivamente, e que non estamos poñendo foco sobre eles, non? Hai que escoitar moito a xente do campo, porque esta sabiduría que teñen eles de estar aí a pé de monte, a pé de leira, e que pode aportar tantísimo á comunidade e á riqueza da comunidade. Logo falaba aí do sabor, de que te ríes? Perdón, por non dicir os nomes, eu non sei se serán as máis bonitas ou non, pero os nomes bonitos que lle pon... Sí. Bueno. Bueno. Manel, por que te ríes? No, non me río, no, estaba sonrindo, non rindo, Ten razón, que sean productivas, que hai que conservar, é autóctona, todo que é autóctono, hai que ter unha produción. Ora, eu que non entendo, eu non valdría pa xurao pa ovella máis guapa. Por mi madre, non sei onde lle ven a belleza, porque a verdad, además é peligroso. A ver, Manel, ti non és un castrón, non lle vas a peligroso que lle dicir, é que me gusta a ovella, que é ovella máis guapa, va a ser que non. A ver, dixo David que agora non lucía tamén, porque fixo frío, chove, pero, Rocío, diferenciame unha de outra, unhas eran blancas, outras eran negras, pero todas eran iguales. Cal é a máis guapa? Pois... É difícil, Bueno. O xurao teno complicado, porque guapas non son. Pero escoita, Pois nada. eu entendo que ti Gloria. non as distingas, pero o castrón distingas fijo. Bueno, sí. Sí, eso é verdade. A mí eso chamoume sempre moito a atención, como nos rebaños, claro, ti ves as ovellas, venas Iguais, todas exactamente sí. iguais, pero claro, os gandeiros que as coñecen ben distinguen a todas. Sí, e os machos tamén, xa te digo. Aí Gloria dicía o castrón. O castrón a veces depende do castrón, diferencia Ten uno. días. Vai ao taca o que lle toca. Ten días. Deixemos o tema. Bueno, pero se está claro, non, Gloria, que dicía aí David, que temos agora mesmo, non, 90 gandeiros soamente en Galicia especializados nesta raza Esa é a autóctona. maneira de salvar esta raza autóctona, que convertirla nunha industria, facela rendible para o gandeiro. É a única maneira. Ademais, estamos falando da lá, que, como dicía Patricia, pode aproveitarse pois prácticamente todo. Fixadevos aí que gorro máis chulo